Os sindicatos e a patronal levan meses negociando un novo convenio pro sector da conserva sen chegar a ningún acordo. Dende a CIGA denuncian que a patronal está dilatando a negociación e non favorece a consecución de acordos. Por elo, o sindicato convocou hoxe unha mobilización en Vilagarcía para exixir un novo convenio pro sector. Loitando por un convenio da conserva que sabedes que se está negociando e que están, digamos, estancadas a negociación deste convenio, non? Entón, hoxe fixemos esta concentración en varase a, digamos, a que non se dilate máis as mesas de negociación e que lle deamos para adiante a negociación entrando máis en materia, digamos. As diferenzas entre a patronal e os sindicatos son varias. Os puntos nos que están máis distantes teñen que ver coa xornada laboral e os salarios. Porque nós non podemos tocar a xornada laboral, non podemos seguir tendo a discriminación salarial entre homes e mulleres que hai neste convenio. Nós queremos que os plans de igualdade nas empresas sexa elemento fundamental para acabar con esta situación de discriminación de xénero que hai e, sobre todo, o incremento salarial, tema de categorías, pero o que sí é certo que para nós é fundamental o que é todo o tema da xornada. Este último punto é no que ambas partes están máis distanciadas, xa que a patronal quere aumentar a xornada laboral e incluir as fins de semana. A xornada que agora mesmo no convenio é de luns a venres. Eles o que queren incrementar a xornada de luns a domingo. Entonces, pois o que queren é que traballar máis horas, menos cartos, evidentemente, incrementar 40 horas ao ano as horas que hai agora mesmo en convenio, e a responsabilidade que lle queren trasladar aos comités de empresa é que negocien eles a xornada en sábados e domingos. A vindeira reunión terá lugar por primeira vez en Galicia os días 19 e 20 de outubro. Dende a CIGA sinalan que a postura da patronal comeza a mudar e poderían chegar a algún acordo. De non ser así, o sindicato convocará novas movilizacións.